Bos días. Hola, bos días. Bos días. Podesme dar un vaso de auga? Ten que perdoar, pero é que... Que non tes costume de tratar con xente como a min, non? Ti non levas moito vivendo aquí en Santalla, verdade? Non moito, como sabes? Porque nunca te vira por aquí. Pero se nunca viñeras por aquí. O rapaz ten razón. Se te viramos, acordaríámonos. Eu tamén de vos. O que pasa é que levaba bastante tempo sen vir por aquí. Iris. Señor Cosme, bos días. Canto tempo, que fas por aquí? É coñecida. Desde logo que sí. E creádolo ou non, canta o merengue de Santalla mellor que a calquera persoa do mundo. Vouxe agradecelo cumprido cunha demostración. Eiche mercar unha saia pola festa de Santalla. Tentarei roubarche un bico e non me chames canalla. Fruta, ¿quién quiere comprarme fruta? E logo, xa marcha. Non, veño para quedar. Para quedar aquí. Claro, Iris, non te faga la inocente. Sabes que non podo quedar na escola. É un día estar mellor que aquí. Xa, pero... Así que se falo favor, vaite preparando o meu cuarto. E o señor Freire xo sabe? Non, prefiro darlle unha sorpresa. Sé que a súa criada non ten inconveniente, claro. Eu non sei se o señor Freire... O señor Freire estará encantado de que quede aquí. Non lle gustaría que fose a ningún outro lado. Vou no ir avisar. Iris, se queres conservar o teu traballo, vai ser mellor que suba a equipaxe. Os asuntos do señor Freire malos meus non son da tua incumbencia. A que esperas, Iris? Gracias. Agora vou avisar eu ao señor Freire. E lembra que tomo té despois da comida. Lupe, traiolle unha noticia. Boa ou mala? Para min boa, para vostede non sei. Se para ti é boa, seguro que é unha payasada. Esta mañá cruceime con dona Laura, que marchaba para Santiago, e deume un recado para vostede. Para min? Que cousa máis rara. O Ministerio quere destinar a vivenda da escola para impartir clases particulares. Dona Laura recibiu carta estes días. Entendo. Ten que deixar esa vivenda, Lupe. Sí, aquí diu ben clariño. Sei ler mellor que a ti, resabida. Dona Laura di que o sente moito. Pois non ten importancia. Sabía que isto podía ocurrir un día ou outro. E agora que vai facer? Terá que irse. E a ti ponte moi triste, verdade? Pois non te preocupes, que xa teño saído de cousas peores. Ademais, a vivenda da escola ten problemas de humidade. Xa me parece ben que o destinen a clases particulares. É unha boa idea. Non vai marchar, por lo que vexo. E onde vai vivir agora, se se pode saber? Pois claro que se pode saber. Eu seino e ti tamén o sabes. Ti non ver o que acabas de facer? Mira como lle deixache a camisa ao señor. Sí, quedou algo descorada. Pero como é branca casi non se nota. Pero non digas tonterías, muller. As camisas de terlenca non se poñen ao clareo. O sol acaba con elas. Vale, agora xo sei. Pero as cousas hai que pensalas antes de facelas. A ver, que vai pensar agora o señor Freire? Bo, se non lle dicimos nada, nin se dá conta. Que queres dicir? Que un ganemos? Xa podes ir cambiando esos costumes que traes, eh? Vale, pois xa está. Non as poño clareo e punto. Mira, Iris, nesta casa as cousas fanse ben ou non se fan. Está claro? O problema é desta camisa que lle mercou vostede. As de algodón que usaba antes non quedaban ruzas tan pronto. Non me retruques, Iris. Quen lle mandou mercarlle camisas destas? E quen sabe máis dos gustos do señor? Eu xa estaba nesta casa antes de que vostede aparecese. E sabe que lle digo? Que eu sou aceptor desde o señor Freire e da señorita dela. Ninguén me dixo que vostede mandaba nesta casa. Non sabía o feliz que me fai con esa noticia. Por fin un lugar onde bailar. Pero, Iris, non te ilusiones moito que o baile aquí non é tan alegre como en Venezuela.
Pero iso é o de menos, señor Freire. Para min o importante é bailar. E cantar. Tamén podo cantar. Baila mi cumbia bonita. Ai, mira que rico é. Baila mi cumbia. Cantar non vai, sí. Eu canto moi ben. É certo que cantas ben, pero... Podo ser a vocalista da orquestra. Pero, Iris, en España non se estilan as mulleres cantantes de orquestra. Bom, pois alá vostedes. Vainse perder a oportunidade de ver unha verdadeira estrela. Un momento. O mellor se fixeses dúo con outro home non estaría tan mal visto. Aquí hai mulleres, pero en grupos. Por exemplo, os 3 sudamericanos. Pero aquí en Santalla con quen podería facer un dúo? Se polo menos estivese Ramiro. Ai, señor Freire, por favor, non pode dixer que perde esta oportunidade, faime moita ilusión. Un momento. Sara, boas tardes. Poume co 349 de Vigo. Hola, Sito. Son Armando Freire, que tal vai todo por aí? Moi ben. Chamábate porque teño unha idea que che pode interesar moito. Non, hai que falalo persoalmente. Por que non aproveitas e me ves ver a Santalla? Sí, de acordo. Moi ben, espérote. Ata logo. Elvira, que grata sorpresa. Freire, teño algo que comentarche. Señora Freire, aquí está o señor Manuel. Pode pasar. Moitas gracias. Que, Freire? Agora que vai ser empresario... Contámosche unha historia que fala da familia, sentimos la memoria como unha forza viva, caciques xornaleiros, contrabandistas, leiteiros e labregos, e os vocalistas. O home chega a lúa e o tractor a vila, e todo está contado no libro de familia. Se cadra a túa historia, non é distinta a miña, quedache retratado no libro de familia. Avanza xa vainosa, metelle a túa brisca, e todo está contado no libro de familia, e todo está contado no libro de familia. Baste queimar con tanto cargamento. Deixa que te axude. Gracias, non te molestes, xa podeu soa. Non é molestia, de verdade, deixa. Ai, Ui, queimeite. Sinto, a culpa foi miña. non pasa nada, home, foi mala sorte. Quiso quixeses axudar. Espero axudarche mellor cando fagamos o dúo na orquestra. Seguro que sí. Non me chego o día de debutar. Menos mal que hoxe empezamos cos ensaios. Sí, teño moitas esperanzas postas no noso dúo. E na orquestra, claro. Eu fui moi boa. Estiven cuidando moito vos para esta ocasión. Pois non che facía falta. Tes unha voz preciosa. Sito, que lle vou ter que falar a Iris da túa zona de conquistador. Por favor, Freire, vai poñer nun apreto. Non terá algún ungüento para as queimaduras? Si, hai non na casa. Xa vou por el. A mí non me poñas taza, Iris. Vou marchar axiña. Vexo que non perde o tempo. Iris é unha moza ben feitiña. Déxese de lerias, Freire. Tan só trato de ser amable con ela. Sí, pero é agradable ben feitiña. Para cantar a dúo necesítase unha complicidade que aínda non temos. Habrá que coñecerse mellor. Seguro que intimaredes en problemas. E máis non faríades mala parella. Parella artística, dirá. A orquestra irálle ben unha voz como a súa. Cala que en nada ser o solteiro máis cotizado de Santalla. E dalle coa teima, vostede non tiña que marchar. Sí, marcho que teño moito traballo que facer. Moito será para quedarse en almorzo. Xa tomarei algo no bar mentras leo o xornal. Teño que estar cedo no almacén e ter os ollos ben abertos. E logo? Hoxe chega no cargamento da polpa de remolacha. E temos moitas ilusións neste negocio. Ata logo. Ata logo. Non, parade. Meus queridos amigos, unha orquestra debe estar unida, ir ao compás. Os instrumentos son como a namorados que unen os seus corpos para o baile. Todo iso que dices está moi ben, pero aquí o señor Cosme vai moi lento. Debe ser pola falta de costume. O saxo ten a súa cadencia, rapaz.
Non será que ti levas moita presa? Tranquilidade, por favor. Só temos que ir ao compás. Vostede sígame a mí. No meu tempo, quen daba sordes era o cantante, e non o do órgano. Pero se sodes os dous grandes artistas, home. O que pasa é que tedes que empezar e rematar a melodía xuntos. A Iris non lle dis nada. A min pareceume que desafinaba un pouco. Certo, faltasme ti por avaliar. Pois a verdade é que non agardaba isto, Crin que non se podía facer mellor, pero ti superaste de cada vez. A estes faltasles moito para semellar sorbitres. O único polas guedellas do meu sobrinho. Malia todo imosles dar unha oportunidade. Que sería demasiado se non a deixaran ir a Eurovisión. Mira, Milucho, eu tentarei darlle máis velocidade, e ti... ti fai no mellor que poidas. Moi ben, pero vostede lembre que o saxo é un instrumento musical e non un funciño. Bueno, imos a amosar o que sabemos facer, amigos. Iris, preparada? Aquela imos alá. 1, 2, 3, e... Non, oh, señor. Non pode ser. A que nunca vistes un organista máis cómodo que a min? Non, pero non te acostumes que soimos ensayar aquí hoxe. Non sei se lle gustaría ao señor Freire que levase os sofás concertos. Pois podería darlle un toque moderno á orquestra. E dalle coas moderneces, que estamos nunha orquestra e non no circo dos payasos. Non refedes, por favor, que o temos que facer moi ben. Os veciños van quedar abrallados coa nosa música. Se estamos aquí é para non perder creto diante dos veciños. Ven os ensaios, quítallelo o encanto. Sobre todo despois do mal que o fixeron algúns no bar. Eu quero que todos escoiten o ben que o facemos. Cando xa esteamos ensayados, claro. Pois imos ensayar, veña. Preparados? 1, 2, 3. Ben, moi ben, sí, señor. Pois sí que a ben, señor Freire. Ata que chegou vostede e estragou o ensaio. Ten razón, sinto. Tiña que felicitarvos, porque todo está a sair moi ben. O que pasou no bar é que tiñades pánico escénico. Toquei cando era mozo nunha banda e nunca escoitara falar dese mal. A min só é a enfermidade que ven de África. É moi grave. É o mal de todos os novos. Eso cúrase pisando escenarios e templetes. Pero vos nun fade ensaio seguro que arranzades. Se o señor Freire nos deixa ensayar. Pois veña, imos a elo, veña. Preparados? 1, 2, 3. Escoiten, señores, o que lles quero contar. Eu son lle nacido nun sitio moi principal, con montes e prados. Dona Laura dixo que as monsiñas coñécena porque lle está unha limosna cada mes. É a congregación na que estivo a súa defunta tía Bernarda, sabe? Facelo ben sempre trae de volta vos sentimentos. É normal. E por iso deixan entrar no convento, para a cerimonia. Pero ela pensa que é mellor que se o cosecha para vostede. Non podo facer iso, Iris. Pero é a última vez que pode ver a Deli, señor. A lo menos debería pensalo. O meu pensamento é o mesmo que a última vez que dona Laura me ofreceu a súa axuda por medio de Elvira. Xa, pero daquela aínda faltaban días, pero agora xa non queda máis tempo. Insisto, chamareina e agradecereillo. Pero non podo aceptar. Sería demasiado. Mire, señor, dona Laura non ten a mesma relación de afecto que ten ou tivo vostede con Deli. Pero tampouco son eu quen ten esta oportunidade. Nin quen lle fai favores ás monxiñas. Mire, don Armando, dona Laura xa non pensaba asistir, pero polo visto don Román fixo a reflexionar. Román só reflexiona no seu proveito. Román preocupándose polos meus sentimentos. Non che me cadra. Pois parece que don Román está bastante cambiado o que se refire aos afectos. Supoño que todos podemos ter a oportunidade para mellorar. Non serei eu quen lle negue unha oportunidade a ninguén, pero tampouco quen lle facilite a Román Lamela. Por que non o pensa mellor, señor? A dona Laura faille ilusión que acepte o seu ofrecemento. E canto tempo teño para pensalo? Un par de horas, non máis. E se vai, ela ten que organizar as cousas para deixar ben atendida a súa tía Amadora. De acordo, non o penso máis, vou ir. Non se vai a arrepentir. Aquí ten un número de dona Laura apuntado. Non sería feliz se non acompaño a Deli nun momento tan importante para ela. Escoiten, señores, o que
nacido nun sitio moi principal. Con montes e prados e un río para lavar, e unha centraliña por se nos queren chamar. Licor de café, melindres, noces e castañas, bailas festas de mercados o día da Maya. Con foguetes de 7 estalos quero lles anunciar que a rapaza pola que eu canto xa está aquí. Eiche mercar unha saya pola festa de Santalla. Tentarei roubarche un bico e non me chames canalla. Cantas cosas comenzaron pola festa de Santalla. Eiche mercar unha saga pola festa de Santalla. Ven as festas e mercados o día da Malla, na sesión vermú bailando, subindo nas lanchas. Eiche mercar unha saga pola festa de Santalla. Santalla non é Caracas, pena de Maracas. Santalla non ven no mapa, pero ella é moi guapa. Ai, para ser tan mozo, fixéchelo moi ben. Tes moito ritmo no corpo. Os meus parabéns. E vostede, para ser tan veterano, ponlle máis aleiro que a moitos rapaces que coñezo. Gracias. María, teño que darche unha noticia. Por favor, María, hai algo que deberías saber aí. Fixéchela de maravilla, Sito. Nunca escoitara cantar así. É la envexa de toda a vila. Ainda non, pero serei nos damos ese paseo que me prometiche. Sabes o que tes outros plans, Desculpa, Desculpa, Sito. Sí. Di o que teñas que dicir, estou ocupada. Ao final igual non marcho para Melilla. Crin que che gustaría sabelo. Que ben. Sabes o que non che importa? Está confirmado, fillo. Ti non te moves de Santalla. Agora xa me é igual, papá. Tanto me ten todo. Os meus parabéns aos músicos. Cosme, non sabía que tocases tan ben. Pareceulle. A verdade é que vindo de vostede non sei moi ben como tomalo. Pois ben, home, eu sempre gusto do que está feito con boa man. E tocache lo saso como a un mestre. Xa. E só por iso vou convidar a todos. Se nen, unha rolda para todos, convido eu. Hai moito que celebrar. Entón dou por feito que quedes en Santalla. Desde logo, de aquí non move ningún furacán. Moi ben. Iris, podes preparar un caldo de galiña para o xantar? Atópase mal. Que va, muller. Pero hoxe temos unha convidada que precisa de moitos cuidados. Ata logo. Ata logo. Ata logo. Entón xa non hai orquestra? Polo de agora non, pero seguramente si dentro dun tempo. Vas marchar de Santalla? Temos moito que ensayar. E ademais, agora teño un bo motivo para quedar por aquí. Alguén que eu coñeza? Non me tires da lingua, Iris. Quiéreme como te quiero a ti. Ay, quiéreme un poquito, quiéreme como te quiero a ti.